Barreiros a Tesoura, tanto no litoral como no interior, lugares dunha beleza natural admirable. Terra dentro, na parroquia de San Cosme, no lugar das Eiras, encontramos un deles, a fervenza de Santo Estevo do Ermo, rodeada de carballos, castiñeiros e bidueiros. Antes de internarnos na Fraga, a poucos metros da cascada, a capela de Santo Estevo espera o camiñante. Coñecida tamén como Igrexa de Santo Estevo de Augas Santas polas fontes de augas medicinais que manan na contorna. Unha delas, a sombra das árbores, na área recreativa carón da capela. Un espazo no que a natureza fala, faino co son da auga que acompaña ata chegar á cascada. Unha vez alí, o regato de Santo Estevo alza a voz ao precipitarse en caída vertical uns 15 metros contra as rochas. Un refuxio de biodiversidade declarado Área de Especial Interese Paisaxístico no Catálogo das Paisaxes de Galicia. Á dereita da cascada, unhas escaleiras ascenden ata un miradoiro no que parar, respirar e gozar do espectáculo. Dende aí, a subida continúa ata a fonte de Santa Rosa. No camiño, unha sinal diríxenos a pedra na que, segundo a lenda, o cabalo de Santiago Apóstolo deixou a súa pegada. A chegada á fonte a que se atribúen propiedades curativas para a pel depara outra sorpresa. Das ramas das árbores que a rodean penden anacos de telas, a modo de esbotos, atadas pola xente que ia curarse coas súas augas. Curiosidades que engaden interese a este tesouro natural.